tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a VAV xoves 24 de abril. Ana Miranda, moi boa noite. Moi boa noite. Candidata do Bloque Nacionalista Galega ás eleccións europeas, que se xoga Galicia o vindeiro día 25? Pois Galicia xógase, sobre todo, que teña representación galega dunha candidatura galega que se deba a este país e, sobre todo, que defenda totalmente os intereses de Galicia en Europa. E xógase eso, xógase ter quen a defenda en Bruxelas e quen a defenda, ademais, con experiencia e quen a defenda nos temas que se deciden ali, que son moitísimos e que non sempre pois, os partidos maioritarios os defenderon, non? Claro, pero esta defensa de Galicia é a que apelan todos os candidatos. Se falamos co candidato galego do Partido Socialista, que é José Blanco, di o mesmo, a semana vindeira, cando veña o candidato do Partido Popular, o señor Millamón, seguramente di o mesmo. Cal é a diferencia? Pois a diferencia é a coherencia. A coherencia. Eu creo que é moi claro e simplemente as probas me remito, no? Que son as probas da coherencia de país. Cando o BNG está no Parlamento Europeo e está xa dende hai 14 anos, dende o 1999, os temas galegos están tratados, os temas galegos foron tratados e ademais fixose unha defensa férrea dos intereses galegos en Europa. Dende Camilo Nogueira, que por certo pecha a nosa candidatura, e nestes últimos anos, pois, modestamente o digo, pero tamén feita por min. Entón, iso que significa? Que a candidatura galega que representa o Bloque Nacionalista Galego é unha candidatura que non ten ataduras con Madrid. E resulta que esta candidatura nosa, que é unha candidatura de país, é coherente por país, co país porque defende aquí, en Madrid ou en Bruxelas, sempre o mesmo. E a probas me remito, ali non defenden sempre o mesmo. Cousas concretas que haxa que computar o Bloque Nacionalista Galego, a xestión do Bloque Nacionalista Galego en Bruxelas destes últimos anos, Ana? Pois cousas concretas, a defensa, por exemplo, no caso da pesca artesanal e o marisqueo, o recoñecimento da pesca artesanal e o marisqueo, a defensa do sector naval, a defensa dos afectados e afectadas polas preferentes que levamos directamente a Bruxelas. Claro, pero unha cousa de defensa, pero que se conseguiu? Porque Pois a defensa está moi ben, pero que exemplo, capacidade tivestes para modificar o que estaba previsto? Primeiro, darlle voz aos intereses do país e darlle voz aos afectados e afectadas pola crise, que ninguén levaba a Bruxelas, salvo nós, e ademais leválos ali a falar directamente de todos os problemas. En segundo lugar, falar das cuestións e defendelas, pois como membro da Comisión de Política Regional, como membro da Comisión de Pesca, tamén na Comisión de Agricultura participando no tema lácteo e no tema de toda a reforma agraria, pero tamén dende a Comisión de Peticións, non? Con esa investigación sobre o tema das rías galegas, e o que conseguimos, por exemplo, é que nos fondos europeos, neste período que empeza 2014-2020, se inclúa o elemento demográfico, un elemento que significa que se teña en conta a situación de fuxida da emigración moza galega, que é terrible. Acabo de vir agora mesmo de Lugo, dunha reunión e dunha manifestación coas plataformas galegas de afectados de emigrantes retornados e retornadas. Acabo de vir de Lugo, como digo, e aquelo é terrible o que lles está pasando. Este país non só bota xente fora, senón que a xente que volta van e estáfana. E estanlle pedindo pois unhas cantidades de facenda absolutamente leoninas. Pero o presidente da Xunta de Galicia dixo onte que Galicia é o país que menos emigra nestes momentos, nestes intres. Pois eso non é certo, porque as cifras son outras, non? Son máis de 160.000 mozos e mozas, ademais as cifras están nos empregos precarios que están aquí, e ademais remítome pois aos datos. Teño aquí pois unha estadística da Rede Galega contra a Pobreza que di que neste momento pois hai nada máis e nada menos que 653.000 persoas baixo o risco da pobreza ou da exclusión social, que non é unha broma, é un cuarto do país. Bueno, imos falar devagar con Ana Miranda sobre o proxecto do Bloque Nacionalista Galego nestas eleccións do 25 de maio, como decía. Imos compartir mesa tamén con Rubén Pérez, moi boa noite. Iván Puentes, moi boa noite. Francisco Espiñeira, moi boa noite. María Bastida, moi boa noite. Xavier Campos, moi boa noite. Boa noite. Imos coñecer primeiro un pouco a historia do Bloque Nacionalista Galega en relación con estas eleccións que foi acontecendo nestes últimos anos e cal é o escenario concreto o que se enfrenta o Bloque nesta ocasión cunha decisión polémica que seguro que Ana Miranda está cansada de explicar nos últimos días e que ten que ver con quen concurren a estas eleccións europeas. Paloma Ferro vai nos axudar nesta tarefa. Adiante, Paloma.
¿Qué tal? Muy buenas noches. Si plasmamos en un gráfico la evolución del voto al BNG en las elecciones europeas, se dibuja una V invertida con un claro punto de inflexión, los comicios del año 99. Hasta ese momento, en las sucesivas citas europeas con las urnas, el BNG consiguió ir aumentando el respaldo ciudadano. En el año 87 consiguieron un 3,7% de los votos, en el 89 el 4,2%, cifra que doblaron en los comicios del 94 con un 11,4%, pero el verdadero salto lo dieron en las europeas del 99, en las que obtuvieron el 22% de los votos de Galicia. Esto les valió su primer escaño propio en el Parlamento Europeo. Ese logro llegaba 2 años después de las elecciones autonómicas en las que el BNG se convirtió en la segunda fuerza política gallega. Era la época de vacas gordas, que con ciertos altibajos se mantuvo hasta las municipales del 2003. A partir de ahí comienza el declive electoral. En las europeas del 2004 obtienen el 12,3% de los votos, 10 puntos porcentuales menos que en las anteriores europeas. En las del 2009 continúa el desplome, consiguen el 9,4% de los votos, retrocediendo a niveles del año 94, retrocediendo 15 años. En aquellos comicios el BNG se presentó de la mano de Esquerra Republicana, entre otros. En esta ocasión ha cambiado a los catalanes por los vascos y el BNG concurrirá con los nacionalistas de Bildu. Aunque se ha codeado con otras parejas de baile, la opción inicial era formar una alianza soberanista con Esquerra Republicana y Bildu. ERC, sin embargo, se bajó del carro y obligó al BNG a escoger entre uno u otro. Había otro frente abierto, una alianza nacionalista gallega de izquierdas con Anova, pero la militancia de la formación liderada por Beiras escogió la opción federalista de Izquierda Unida. Así que, con la margarita ya deshojada, el BNG optó finalmente por Bildu como compañera electoral. Una decisión, Fernanda, que ha despertado mucha polémica. Pois, gracias, Paloma. Non é un erro optar por esta coalición cando hai que explicar tantas veces por que se opta por esta coalición? Hai que explicar tantas veces porque o que lle interesa moito ao PP nestas eleccións é que non se fale do noso traballo. Non son do PP tamén me interesa. Por suposto. Esta pregunta non é a primeira vez que me a fan e aparte... Xa supoño. É que, non, xa me esperaba, evidentemente, non? Non, o que pasa é que esta decisión é a decisión para ter representación no Parlamento Europeo. A papeleta que vai aparecer o 25 de maio nas eleccións europeas é isto. Isto é un resumo que, por certo, te quero facer entrega, porque é o resumo do traballo, as nosas 77 páxinas, entrega, pois a papeleta que vai aparecer nestas eleccións é unha papeleta que pon BNG, nós imos nunha coalición, e o que importa é que se o BNG ten máis escanos nestas eleccións europeas, se ten máis votos, quero decir, en Galicia vai a ter máis representación no Parlamento Europeo. Porque a papeleta que vai aparecer está encabezada por esta humilde servidora das Travesas de Vigo. Sí, pero de feito non eres a número 1 da lista, eres o número 2. Da lista estatal, pero a lista que ven aquí é a lista do BNG. Pero non hai un certo engano o elector que non acaba de ter toda a información de quen forma parte desa candidatura, que efectivamente está formada por ti como número 2, pero que ten un número 1 que é de Bildu. Non é un certo engano electorado non completar, non facer a lista completa de quen se presenta nesa candidatura? Non, para nada, porque estas circunscripción o que nos obligan é unha circunscripción estatal. Hai moitos anos había a posibilidade de ter 64 membros ao Parlamento Europeo do Estado español, agora son 54, e o que nos obriga un pouco a actual situación é a ter que coaligarnos para ter representación. Claro, dá a sensación un pouco que foi como o que quedaba. Non, para nada. Para nada. As portas de Esquerra Republicana están sempre abertas. Esta non foi, como se decía aí na información, un quita margarida, senón simplemente Esquerra optou por unha decisión, incluso falada con nós, por unha decisión máis de ámbito catalán. A relación con eles sigue sendo moi boa e eu quero ademais lembrar que nesta legislatura presentámonos ás eleccións europeas con Esquerra Republicana, con Eusko Alkartasuna, con Aralar, que son dúas forzas coas que xa somos socios na Alianza Libre Europea en Bruselas e coas que vimos traballando hai moitísimos anos, e tamén COCHA, que por certo acaba de sair da coalición coa que estaba en Izquierda Plural e acaba de irse con outra coalición con outro partido nacionalista que tamén está na lei, por certo, o Bloc Nacionalista de Valencia. Entón, nos fomos a esa, e tamén cos verdes, que me esquecía, fomos a esas eleccións nunha coalición, agora simplemente cambiamos de coalición,
pero por unha cuestión, pois, xa digo, técnica de ter representación no Parlamento Europeo e traballaremos además en Bruxelas no mesmo grupo parlamentario, todos xuntos e todas xuntas ali. Pero, coñecendo como coñeces o funcionamento das eleccións europeas, estás convencida de que a xente entende isto? A xente o que entende, eu creo, e o que nós queremos facer transmitir, queremos, pois, poñer en valor o noso traballo, a xente entende que dende 1999, dende que o BNG está no Parlamento Europeo, os problemas galegos foron defendidos. E iso é o que a xente, eu creo que asocia. Unha persoa como Camilo Nogueira, que pecha esta lista, que foi, sen dúbida, o mellor eurodiputado que tivo Galiza nunca, humildemente digo, con traballo feito que nas estadísticas está, e o traballo en un ano e medio feito nas porcentaxes por riba de calquera outro ou outra de eurodiputada galega, pois creo que temos demostrado servir os intereses deste país, ser coherentes co que defendemos aquí, co que defendemos alá, e aparte esa nosa ese é o noso impuxe, no? Defender en Bruxelas os intereses, e non nos debemos a ninguén. Por ir con Bildu non nos debemos a ninguén, e aparte, eu quero lembrar que Bildu representa en Euskadi 127 alcaldías, máis de 1000 concelleiros e concelleiras, e que o Partido Popular vota conxuntamente con Bildu, e vou poñer un exemplo. No Concello de Vitoria, pois votaron recentemente con Bildu no tema da central nuclear de Garoña. Co cal, eu creo que é importante saber que esta coalición defende pois intereses de nacións, defende ademais o feito de que o BNG continúe defendendo esos intereses galegos en Europa e ademais cunha visión totalmente de esquerda. Somos forzas de esquerdas que estamos en contra destas políticas de austeridade do PP e non temos nada que ocultar. Nese discurso de unha forza galega, unha forza de esquerdas que acabas de apuntar, hai quen pensa que había outras alternativas que pasaban estrictamente por este país. Unha coalición de forzas ao marxen do Partido Popular e do Partido Socialista, que son as dúas grandes forzas. Por que non unha coalición estrictamente galega e estrictamente de esquerdas? Porque había outras posibles alianzas que non acabaron de concretarse. Por que non? Tedes máis puntos en común con Bildu que puntos en común con Esquerda Unida, que parece que foi o problema? A ver, non hai ningún problema con ninguén, aparte eu non me caracterizo por falar mal de ninguén, eso para empezar, e políticamente creo que hai que decir as cousas tamén. Cal foi o obxectivo do BNG nestas eleccións? Foi constituir unha candidatura galega con forzas nacionalistas deste país. O sea, nacionalistas antes que galegas. Nacionalistas galegas, claro. Pero primou o nacionalismo ou o galeguismo? Xavier Vence, como ben sabedes, fixo unha proposta moitas veces e ao final esa proposta non saiu por decisións de outras forzas políticas, pero o que está claro é que nós insistimos repetidamente, lanzouse a mensaxe de forma pública, fixemos moitas reunións, moitos encontros, ao final eso non saiu e é unha mágoa para o país, por suposto que é unha mágoa non ter unha candidatura nacionalista galega que defenda os intereses de Bruxelas dende un punto de vista nacional, sen ataduras a Madrid, e aí simplemente son decisións que se toman. Nos, no momento que haxa forzas que digan que non teñen obedencia a Madrid porque resulta que en Bruxelas non sempre esas forzas estatais defenderon con tanta coherencia os intereses galegos, pois aí falaremos novamente. As portas sempre están abertas a todo o mundo. Nesta ocasión non saiu, pero non foi porque non o tentáramos. Bueno, decides que se poden facer as cousas de outra forma das que se teñen feito nos últimos tempos, coincidindo con esta crise económica e esa política de austeridade que dun xeito moi particular ven afectando a España. Por que temos que creelo? Porque se nos fixamos no que está pasando nos últimos tempos, por exemplo, o exemplo recurrente estes días, o caso francés. François Hollande se presenta ás eleccións cunha vocación de facer políticas alternativas ás que estaba impoñendo a Troika, pero a realidade é que transcurrido o tempo ten que dar marcha atrás e aparece un señor que se chama Valls e que introduce un plan de austeridade tan brutal como o que estaban facendo gobernos de dereitas como o de España. Quer dizer, por que temos que creer e confiar en que hai outra forma de facer as cousas cando os feitos están dicindo o contrario? Porque nos remitimos a ese diálogo ou esa forma de facer política desas grandes forzas estatais tipo Partido Popular e Partido Socialista que ao final cando gobernan aplican políticas moi semellantes, con mesmas fórmulas, con mesmos enfoques e ademais que aceptan as decisións que veñen de Bruxelas desa Unión Europea que neste momento é antidemocrática e antisocial evidentemente e que aceptan unhas decisións que cando chegan aquí
e teñen que aplicalas nas nosas vidas, pois resulta que o que se traducen en recortes, en austeridade, en limitación de dereitos e execútanas, da igual que sexa François Hollande en Francia como aquí está executando pois neste momento o goberno Rajoy. Non hai tantas diferencias de Pero Hollande xestión. pretendía facer outra cousa, polo menos con ese propósito gañou as eleccións en Pero Francia, non? Mentiu cando se presentou ás eleccións, xa quería facer unha cousa distinta. Seguramente tería outras intencións, seguramente, aí estaba a credibilidade de moita xente que seguramente cando votou quería apoiar outra forma de facer política, pero é certo que a socialdemocracia demostrou en Europa. Eu, polo menos, vino cando eran as votacións no Parlamento Europeo que me sorprendía o número de veces que votaba o Partido Popular Europeo co Partido Socialista Europeo. Sorprendíame, francamente. Ao final éramos 100 e pico eurodiputadas e eurodiputadas de dous grupos parlamentarios que votábamos dun xeito diferente, non? E sorprendíame moito. E creo que sí que hai outra forma de facer política, que non se roube, por exemplo, porque neste momento o PP está imputado e non é un exemplo de traballo ético en política. Están roubando as casas, están roubando os fogares, están roubando a educación, que se me poño a facer un exemplo, están roubando a xarda, non? Que témolo aí ao lado, en Sada, e se me poño a poñer exemplos, non seguiría. Nós temos exemplos de xestión boísima en moitos concellos, e sobre todo desa coherencia de defensa do país e de defensa dos intereses galegos en Madrid, en Bruxelas, en Galiza, idéntica. Non se pode dicir, o BNG vota de unha maneira nun sitio ou noutra, non. O BNG vota polo país e fai coherencia de país e ademais levámolo con orgullo. Falabas desa coincidencia do voto socialdemócrata co voto da dereita, digamos, no contexto europeo. É certo que os socialdemócratas están gobernando, por exemplo, con Angela Merkel en Alemania. Ten sido un problema a socialdemocracia, entendo? Non é tanto eso, senón o feito que a socialdemocracia en moitas decisións que toma de distintos gobernos non ten sido valente en tomar certas decisións, sobre todo en materia de política social. É certo que seguramente en determinados contextos, sobre todo nos países nórdicos, hai exemplos abundantes, pero tamén podo decir, polo que viví no Parlamento Europeo, que era increíble como había eurodiputados e eurodiputadas dos grupos que aquí diríamos de dereita, que parecían de grupos de esquerda aquí, porque hai unha concepción tamén de política moi diferente. No Parlamento Europeo, por exemplo, a maioría das votacións son moi parecidas. Lembrome da política agraria común, por exemplo. Na política pesqueira votaron distinto. O Partido Socialista votou positivo e o Partido Popular votou negativo. Van variando segundo sexa a presión e segundo este un ou outro ministro dicindo que hai que facer, non? Hai que entender que son semellantes para os intereses de Galicia, Partido Popular e Partido Socialista, baixo o teu punto de vista? Sí, totalmente. Na xestión, e polo menos no que eu vivín ali, non había moitas diferencias. Un exemplo foi o informe das Rías. Despois de denunciar, de vir aquí, de traer esa misión de investigación, de que denunciáramos que hai un procedimento de infracción aberto contra o Estado membro, que están estas rías e que hai que ir aí a Ría do Burgo. Non hai moito que contar. A xente non lle poden decir, como lle dixeron a eurodiputada letona que viu, é que aquí está todo solucionado, dixo ela, non, eu teño ollos, eu estou vendo que é un lodo de 1,5 metros. De feito, metimos ali unha vara e viuse claramente a medida, non? Entón, o que non poden é, a mí non me parece, polo menos, ético que veñan en campaña electoral a decir dun lado e do outro que van a facer eso en Bruxelas, cando despois nas votacións en Bruxelas resulta que ves que non hai unha coherencia de país, que hai unha coherencia, sí, de España, pero non con Galiza, que se vota en función de si agora toca votar polo Olivar ou toca votar pola flota de Mauritania, como pasou, que pola flota de Mauritania votouse dunha maneira ou votouse de outra, incluíuse ao final a flota andaluza sin incluir a flota galega de Marín, que está aí amarrada, e xa desguazaron 4 barcos. E a min doeme, polo menos como galega, e eso é o que humildemente tratei de facer no Parlamento Europeo. Teño orgullo, además de facelo así, de estar ao lado da xente que está pasando mal e cos problemas todos. Pois voltando a esas políticas de austeridade que tanto criticades vos, hoxe mesmo hai datos que apuntan a que a economía española está crecendo o maior ritmo dende o ano 2008. Pode haber quen pense que isto é consecuencia desas políticas de austeridade, que se non se tiveran aplicados as medidas, seguiríamos nesa pendente desbocada na que estábamos cando empezou a crise. Eu quero que vayan a falar con eses emigrantes retornados cos que estuven hoxe en Lugo, que decían que da súa pensión
unha pensión que lle están agora pedindo 11.000 euros de multa, porque din que non cotizaron, cando non había nen información nen obriga de facelo, están criando os seus netos e os seus fillos que están en paro. Quero que falen con eles e que lle pregunten se a economía vai ben. Quero que lean o informe de Cáritas que acaba de decir que en Galiza hai 650.000 persoas en risco de exclusión. Quero que falen coas persoas desahuciadas e que lle pregunten se están ben agora vivindo da caridade, como está moita xente. E tamén me gustaría que pregunten e falen coa mocidade galega, que non só está en empregos precarios para quen ten emprego, senón que está pois fuxindo e sendo expulsada deste país. Tamén quero que falen cos preferentistas e quero que falen co sector agrario e co sector pesqueiro, que están afogados. Por non decir, se continuamos, creo que estaríamos aquí pois toda a noite falando. Entón, as cifras macroeconómicas non sempre se corresponden coa economía real. Coa economía real e, sobre todo, con quen está padecendo a crise, que está vendo claramente que isto non vai ben, nin ten arranxo, e ademais que se están maquillando cifras. Bueno, esta crise tamén serviu para que moitos cidadãos se deran conta de certos privilexios da clase política. No caso dos eurodiputados, Ana Miranda, cobran demasiado? Teñen demasiados privilexios? Por suposto que se cobra demasiado no Parlamento Europeo e está clarísimo que con un país que está cobrando, a maioría da xente, cando cobra moito menos que 1.000 euros, por suposto que se cobra demasiado. Nós temos denunciado no Parlamento Europeo repetidas veces, ademais, que hai que cambiar o sistema e ao final volto de sempre. Partido Popular e Partido Socialista Europeo se negan repetidamente a mudar eses privilexios. Teño as listas de voto de todos estes anos. Ainda lembro como Oriol Junqueras, cando foi o tema do voto turista ou voto business. Eu, por exemplo, son unha eurodiputada que vou de Galiza a Bruxelas ou a Estrasburgo sempre en turista e atópame a toda a xente que se vai. Non todo o mundo pode decir o mesmo, ni sequera da esquerda. O sea, que se cobra demasiado, habería que modificar eso. Por suposto, ademais nós fixemos enmendas para facelo e para modificar que se cobra moitísimo e ademais non só iso, sino que tamén habería que modificar o regulamento do Parlamento Galego e do Congreso, porque os soldos que se teñen hoxe en día nas cámaras de representación está claro que non están adaptados co nivel de vida nin coas condicións na que están a maioría dos cidadáns, e eu concordo totalmente. Bueno, nestes días empezouse a falar xa polo miúdo do que vai acontecer o próximo 25 de maio, e nestes días tamén tedes dito dende o Bloque Nacionalista Galego que hai xente de Anova que vai votar o Bloque. Por que sabedes isto? Porque nos chamaron. Porque hai evidencias, quero dicir, porque hai evidencias, porque hai non é unha intuición, é unha constatación. Sí, hai xente que nos está chamando, que nos está aparecendo en algúns actos, que nos está saudando, e hai moitas persoas, polo menos as que nos vamos atopando, que nos están dicindo que non están de acordo coa decisión tomada de ir nunha coalición cunha forza estatal. Entón, eu me remito simplemente ás evidencias que estamos tendo. Eso é é por eso que decimos, non falamos por falar. Pero vos alegra eso? Esa disensión dentro de Anova? Non nos alegra a disensión de ninguén, xa o digo así. Non nos alegra a disensión con ningunha forza e respetamos profundamente as decisións que tomen todas as forzas. Pero que si é evidente, o que nos alegra é que haxa un voto nacionalista de país, con un voto coherente, un voto nacionalista galego, que saiba que apoiándonos a nós nestas eleccións vai ter unha garantía de representación no Parlamento Europeo da defensa dos intereses galegos, porque ademais é que o saben dende 1999, non é... E ademais moita xente de Anova ou posiblemente toda, porque estaban no BNG, pois tivo tamén, votou ao BNG cando nos presentamos en 2009, non? Entón, saben tamén como traballamos, pode haber diferencias, pode saben tanto como traballades que nun momento determinado decidiron marchar. Efectivamente, decidiron marchar, pero é curioso que hai xente que mesmo marchando sempre reconoceu que o traballo no Parlamento Europeo sempre o representou e que para eles, igual que para moitas galegas e galegos, o escano do Bloque no Parlamento Europeo foi o escano do pobo galego. E iso é bonito tamén de oír e eu sinto-me moi orgullosa porque en todos estes anos, mesmo xente que marchou para Compromiso e tamén para Anova, mandaba mensaxes e decía para nós é o noso escano, sigue sendo o noso escano. E eu sempre decía, é que é o escano do pobo galego. Cando renunciei ao escano, cando fixen a acta, que por certo subín ali ao piso 15 do Parlamento Europeo en Estrasburgo, agora estou vendo as imaxes, e foi gracioso porque o secretario xeral do Parlamento, Klaus Welle, que é un alemán,
Eu, bueno, falo alemán, porque vivín alá, e díxome que era unha pena, porque era unha diputada moi activa, e entón eu dixenlle, voltarei. Está seguro que voltas? Non sei se está seguro, dependerá do apoio dos galegos, pero resulta que foi nesa despedida, que despois fixen un pouco nas redes, e que din as grazas tamén a todos os votantes, pero tamén a xente que un día estivo no BNG e que tamén nos apoiou porque ese escano pois era seu e así o recoñecían. Bueno, quero abrir un pouco esta conversa ao resto dos membros da mesa, empezando por Rubén. Home, eu, por deferencia como non contrincante electoral, como parte activa, porque me tocou a campaña electoral por parte de Esquerda Unida, eu sí concordo unha cousa, eu creo que hai unha realidade no Parlamento Europeo que non viviu, que vivimos toda a esquerda, esos dos grupos que decía Ana, non? O grupo da Esquerda Unitaria Europea e o grupo de Ale Verdes, non? Hai un proxecto de Europa evidente, non? Do Partido Popular e o Partido Socialista, e iso oblíganos, precisamente, o resto de forzas políticas a facer coalicións audaces. E digo coalicións audaces non por sacar representación, porque é oportunismo. As coalicións audaces son porque Europa necesita un proxecto alternativo. E esa coalición implica pois que seguramente nos teremos que poñer de acordo cataláns, vascos e galegos, pero tamén extremeños, murcianos, franceses, ingleses e gregos nun proxecto alternativo contra a Troika. Sí, non? pero vos, Rubén, tedes a sensación de que pola parte de Esquerda Unida que corresponde á Alternativa Galega de Esquerda fostes o problema, enténdaseme ben, para que esa coalición, para que esa candidatura galega non se concretara, esa candidatura da que falaba Ana? O que nos toca a nos, non a parte da Nova, que a Nova tivo o seu proceso por iso interno pregunto, democrático. si crees que fostes o problema, vos. Nós temos, sempre o decimos, nós temos coincidencia de voto co BNG no Parlamento Europeo. Por lo tanto, nós remitimos ao BNG unha carta que queríamos falar de Europa. Dixemos que queríamos falar de Europa. Antes de poñer un apriorismo, se non somos unha forza con referencia estatal ou somos unha forza que non ten referencia estatal, nos queríamos falar de Europa. Do proxecto que ten a Troika para Galicia, pero saindo de Zamora é o mesmo proxecto. Saindo seguramente para baixo, para o Miño, é o mesmo proxecto da Troika. Nos queríamos falar de Europa. Non foi posible porque eu entendo que nestes meses pois tamén as tensións internas dentro de todo o ámbito do nacionalismo galego, pois esa posibilidade de que as forzas políticas de esquerda, porque o debate que está vendo en Europa non é un debate de se Galicia vai ter máis representación ou non, porque hai galegos que están representados en Europa. A patronal da conserva está representada en Europa cun acordo con Tailandia que vai permitir importar unha parte importante da produción deses países e rotulándoa como galega. Eses están representados. Hai galegos que teñen a súa representación. Hai outros galegos que non teñen ninguna, como son as traballadoras da conserva, que seguramente eso impide que o seu traballo se perpetúe no tempo. Ese debate que tiveron a mí. Ese debate eu creo que é o debate que está tendo a esquerda en Europa, non? É o momento de unir forzas para un combate contra a Troika ou vamos a seguir xogando o menudeo das rexións a ver quen se leva máis fondos FEDER. Europa é un fracaso, por lo tanto busquemos outra alternativa. Vamos, a reflexión é clara. É o momento de facer frente común dentro do punto de vista da esquerda ou é o momento do menudeo, decía Rubén, das rexións europeas? Pois é un momento que é moi importante para as nacións europeas, porque é un momento no que precisamente se hai cambios no Estado español neste momento van deberse á presión que se está facendo dende Cataluña, a presión que se faga dende Euskadi, a presión social que se faga dende todos os colectivos afectados pola crise e, por suposto, a presión social que estamos facendo a pé de rúa dende Galiza. Eu non lle chamaría menudeos, ni moito menos. Os menudeos fainos Feijóo cando vai ao Comité das Rexións a facer que perdamos, como acabamos de perder, 3.000 millóns de euros en fondos estruturais. Eso significa descoñecer bastante o Parlamento no sentido que ali traballamos de outro xeito, no? Traballamos pois defendendo ese punto de vista nacional en cada tema. Por exemplo, se se fala da intervención do modelo de Banco Central Europeo, pois eu como candidata, pero tamén cando fun eurodiputada do BNG, o que facemos é personalizar ese tema de cara a facelo galego, non? Entón, ao señor Draghi explicámoslle os problemas que ten Galiza e non se trata tanto de ir a facer un menudeo de nada, sino ao contrario, o que facemos é garantir esa representación nacionalista e de esquerda, e eu creo que o BNG todo o mundo asume dende hai moitos anos e ademais así o temos demostrado estando coas clases traballadoras e coas clases populares sempre, porque somos delas. Mesmo cando compartiu proxectos con CIU, por exemplo, tamén era de esquerdas? Vamos a ver, o BNG sempre foi de esquerdas e en todas as políticas e ademais incluso nesa coalición que fomos no ano 2004 que desgraciadamente non tivemos representación, ainda que sacamos escano e un
recurso do Partido Popular apoiado pola Falange, que as cousas hai que lembralas, fixolle perder o escano ao noso representante Camilo Nogueira en 2004, cando era un escano obtido, pois mesmo con esas cuestións, nós estivemos na Alianza Libre Europea traballando cos verdes, traballando dende unha visión de esquerda. Neste momento somos o cuarto grupo da Eurocámara con 55 membros, máis que os eurodiputados do Estado español, por exemplo. Vamos a ir hablando. Fran, intervencións breves, por favor. Bueno, a mí me alegra mucho la campaña electoral de las europeas porque permite que Ana Miranda, que fue eurodiputada un año y pico, pues aparte de haber venido a la Ría en aquella excursión fantástica donde vinieron todos allí a hacerse la foto y luego tuvo el resultado que tuvo, a pesar de estar todo el mundo de acuerdo en que la Ría es un desastre, pues ha venido a conocer la flota de la Xarda de Sada, ha venido a La Coruña a varias reuniones y eso me alegra mucho. Discrepo bastante lo que ha dicho de ser la eurodiputada de los gallegos. Yo creo que los eurodiputados son eurodiputados de todos los europeos, porque si cada uno va a defender su taifa, vamos a acabar regenerando el problema donde cada uno va a tirar para su lado y la sábana no da para todos. Habrá que llegar a acuerdos y buscar soluciones prioritarias. Y a mí lo que me gustaría saber, o que nos explicaran a Miranda si es posible, es cómo va a ser el reparto del teórico escaño que les da las encuestas, es decir, o sea, si va a ser 5 minutos cada uno, un año y medio, o sea, cómo se va a organizar el trabajo de esa coalición, porque a fin de cuentas, como bien explicaba Fernández, es una coalición, cuál va a ser el grado real de representatividad y qué seguridad tiene el que vote al bloque nacionalista de que su voto va a tener una representación directa en la Unión Europea. Pois pareceme moi interesante a pregunta, porque precisamente a papeleta que vai aparecer aquí é unha papeleta que vai poñer isto, que vai poñer Bloque Nacionalista Galego, e que vai estar encabezada nunha candidatura de verdade que representa o país, que é unha radiografía do país, de todo o que está pasando, leva representantes das preferentes, de migrantes retornados, do sector da pesca, de agricultura, mozas que están bueno, mozos que non da van sair, emigración. Ana. O sea, que decir, as enquisas, como ben decía Fran, que vostedes unha vocación de representar todos os problemas. A todos os claro, problemas. pero o sea, estos son as eleccións e as enquisas apuntan o que apuntan, quero decir. Apuntan o que apuntan, efectivamente. Entón, no caso de que haxa 2 escanos, que sería estupendo, un escano para os vascos e un escano para a coalición, para o Bloque Nacionalista Galego. No caso de que haxa un escano, nós teremos un escano compartido. Eso quere decir que cantos máis votos teña o Bloque Nacionalista Galego en Galiza nesa papeleta que pon bloque, así, pois cantos máis votos teñamos, máis tempo vai ter a representación galega para defender os intereses galegos. Pero solo va a compartir la representatividad con Bildu o también con las otras otros partidos? Sí. No, solo con los Bildu. Dos. O sea, son los dos únicos partidos que van a tener opciones de tal manera que se temos unha representación e máis votos, máis tempo vai estar o BNG no Parlamento Europeo, igual que nesta legislatura foi o sea, vais un a facer reparto unha regla de 3 entre os dous, de porcentaxes, digamos. Sí, vai a ser un reparto por proporcionalidade de votos, de tal maneira e sempre, por suposto, cunha representación mínima xa garantida. Competides con Bildu tamén. Y me gustaría hacer una última reflexión. Nos competimos con términos votos ese día. Yo deseo que tengas mucha suerte porque a ver, creo que trabajas mucho. Pero y digo que de excursión, que vienen ahí y mollé os pés da terra. La excursión fue la de los eurodiputados que comieron todos bastante bien, por cierto, con esos sueldos. Comimos bocadillos, bueno, tú fuiste muy austera. Y luego quería hacer una reflexión sobre lo que ha dicho Rubén del Frente Común de Izquierdas, que me parece bastante gracioso que justo desde España se diga lo del Frente Común de los partidos de izquierda cuando no puede llegar más fraccionada. Quiero decir, creo que falta por presentarse un partido de izquierdas ya de una comunidad de vecinos, porque está Podemos, Izquierda Unida, las distintas fuerzas nacionales. Siempre hay 50, 60 papeletas, creo que son la campaña electoral con más candidaturas. Sí, pero es donde más fraccionado llega. Pero este año creo que hay menos candidaturas que el año 2009. Me refiero a ese espectro que refleja a la izquierda, que probablemente va a salir todavía más fragmentada la izquierda de este proceso electoral. Bueno, a ver, Xavi Campos. Sí, vamos a ver, eu concordo co que estaba explicando agora Ana sobre o comentario de Fran. Eu, sinceramente, teño a impresión de que se analizamos e se vemos ese documento que Ana entregou antes a Fernanda, darémonos conta que vale máis 12 meses dun escano de Ana Miranda en Bruselas, do BNG en Bruselas, da Zoito neste caso, foron, non? Pero que 4 anos de representación continua dos representantes do Partido Popular, do PSOE ou de Izquierda Unida para o que son a defensa dos intereses de Galiza. Podemos empezar por aí. Pero despois a mí o que me deixou absolutamente sorprendido foi esa referencia de Rubén ao menudeo das rexións, non? Porque dá a impresión de que a consideración, polo tanto, que parece que temos os nacionalistas galegos e Galiza como nación, pois é que defender os intereses do noso país, defender o dereito a vivir do noso, defender os nosos intereses en Madrid ou en Bruxelas e entrar no menudeo das rexións fronte a non sei que unidade fronte á Troika
que, por certo, parece que algúns acaban de descubrir os males da Unión Europea ou da Troika, mentres que eu quero tamén aquí lembrar que outros temos unha traxectoria desde o BNG nunha posición absolutamente crítica e contraria á Unión Europea realmente existente, non? Desde o 86 en diante, non? Tivémola xa cando o Estado español entrou no 86 na Comunidade Económica Europea daquela, nunha perspectiva absolutamente negativa para os sectores productivos galegos e favorecedora, en cambio, de outros territorios do Estado, verdad? Tivémola tamén despois no 92 en Maastricht, cando nos empezamos a opoñer directamente o que iba a ser o proxecto do euro, e tivémolo no 2004 no Tratado da Constitución Europea. É dicir, algúns hai tempo que levamos defendendo que esta Unión Europea é un proxecto absolutamente antidemocrático, antisocial e que hoxe en día ten secuestrada a democracia e a vontade popular, non? Pero, sobre todo, temolo dito tamén porque o problema é que esta Unión Europea e as políticas que saen dela e que despois a forma na que aplica o Estado español son a ruína dos sectores productivos galegos. E iso ten incidencia real... Xavi, por que entón é minoritaria? A xente que en Galiza comprende ese discurso e que mayoritariamente vota os partidos que, segundo o voso punto de vista, está facendo esta desfeita con Europa e, nomeadamente, con Galiza como consecuencia desa concepción do que ten que ser Europa. Porque o feito é que a xente vota mayoritariamente os partidos que non dicen o que estás dicindo ti. Bueno, por que? É evidente que a xente vota mayoritariamente eses partidos, non son as europeas, senón tamén as estatais e noutra serie de eleccións, son os partidos mayoritarios que temos neste país, non? Pero tamén creo que nós estamos, cando menos, facendo un esforzo importante por explicar a incidencia real que as políticas europeas teñen sobre o noso país, que veñen tendo, poderíamos ir sector por sector, habría que explicar que hoxe en día queda un sexto da poboación que se dedicaba no 1976 á actividade agraria, poderíamos explicar efectivamente as consecuencias que ten para a frota do cerco as políticas da Unión Europea fronte a outros territorios do Estado, ou poderíamos explicar o acordo Mauritania-Unión Europea, como afecta a outros territorios da Unión Europea e como nos afecta a nós, impedíndonos aos 400 traballadores da frota cefalopodeira, non? Son exemplos que centran a cuestión no que a nós nos interesa, e é que Galiza necesita defender os seus intereses propios na Unión Europea. Os intereses de Galiza non nos van defender deputados murcianos, deputados extremeños e tampouco deputados galegos que se deban a centros de decisión que estean en Madrid, senón únicamente creemos que a Galiza deféndenos e pensamos ademais que a percepción social que existe é de que Galiza está representada ali onde está o BNG. Ti pensas que Lidia Senra, por exemplo, no caso de sair, non vai representar os intereses de Galicia? Eu creo que Lidia Senra é unha persoa que ten unha trayectoria dentro do nacionalismo que non se vai negar, verdad? Que foi compañeira nosa no Bloque Nacionalista Galego, agora mesmo adoptou unha posición que é de supeditación aos intereses dunha forza estatal e, polo tanto, de supeditación a un centro de decisión que está fora de Galicia, que é o de Izquierda Unida en Madrid. Isto non é que o diga eu, é que o di o 50% de Anova, que decidiu non ir ou non apoiar directamente a Lidia Senra e ao conxunto e a outra metade de Anova que fixo a aposta, verdad? Facendo reflexións do tipo de que eso era un proxecto que deixaba de ser nacionalista e que estratégicamente pasaba a ser outra cousa. Bueno, isto nós desde o BNG creo que fomos tremendamente respetuosos na nosa valoración deste tipo de cuestións. Pero, Ana, querías apuntar algo? Sí, eu quería apuntar un tema que a loita pola democracia, a loita polos dereitos e liberdades e, sobre todo, a loita pola soberanía política que van asociadas, neste caso, a defender os intereses galegos en Europa, a defender esa soberanía galega de tomar as decisións na política pesqueira común, como fai meu veciño do lado, que é o presidente do Partido Nacionalista Escocés, e resulta que el ten un ministro que vai a negociar a Bruxelas directamente os temas de pesca, e nós temos unha consellera que vai a mirar ali, simplemente, e vai, ademais, con un señor como candidato do PP e actual ministro, señor Arias Cañete, que ainda lembro cando lle lembrei nun encontro o tema da pesca artesanal e non o tivo moi en consideración, pero eso sí, a flota que el quería entrou en determinados acordos, a nosa flota non entrou, e esa é a garantía. E logo quero lembrar que a nós se nos califica moitas veces, decía outro día alguén do Partido Popular, de minorías, non? Nós estamos, primeiro, nunha candidatura que representa a maioría social deste país, a maioría social que está absolutamente roubada e estafada, pero ademais... Pero a que maioría social, Ana? Porque os resultados electorais non dicen eso. Pero nós, na nosa candidatura, estamos representando a toda esa xente que está afectada, e ademais temos unha sensación, pero moi curiosa, pero sabes o que? É unha sensación moi curiosa. Pero es que, como se representa a maioría? Eso se representará con votos, entiendo yo. No, pero temos unha sensación moi curiosa nestas eleccións... Un discurso mesiánico. Non é un discurso mesiánico, é que para o BNG, e ademais digo con profundo orgullo, este escano, por exemplo, representou a quen nos votou e a quen non nos votou, é que é un escano de país.
E se non nos votou a xente, imos defender igualmente os intereses galegos, dos traballadores que votan a partidos nacionalistas de esquerda como a nós ou que votan a dereita, e que nos dá igual, o que imos defender é que se unha traballadora da conserva afectada por todas estas decisións e porque se pechen ou deslocalicen a súa empresa, ou un traballador do sector do agro, un labrego, que está absolutamente machacado, ou un emigrante retornado, e nós imos, con independencia do que vote, nós imos defender porque é unha cuestión de país. E o que quero transmitir é un escano de pobo e, sobre todo, un escano de pobo galego, non? Entón... A ver, Iván. Bueno, empezando por isto último, non? Eu, en fin, son dos que amo profundamente o pluralismo político e non pretendo construir un país a imaxe e semellanza nin só do meu partido nin dos demais partidos, non? Pero sí que estou un pouco farto deste discurso de DNI prácticamente, non? Quero dicir, eu tan galego é o galego que lle vota ao Partido Popular como que lle vota ao BNG, como que lle vota ao Partido Socialista, Esquerda Unida ou a calquera outra formación política. Por lo tanto, esa capacidade de arrogarse o escano, non? De decir que o escano do país, o escano de Galicia do BNG, en fin, está ben na campaña electoral, é un recurso dialéctico na campaña electoral, pero en todo caso os escanos que representan os escanos que representan aos galegos son aqueles que os galegos deciden nunhas eleccións, e os galegos deciden votar unha formación política diferente do BNG, os seus representantes ali son eses, non? Con todo o respeto do mundo para quen decida votar o BNG, pero os escanos de Galicia son todos os cidadáns que votaron en Galicia, non? Segundo, constato que si hai un problema coa lista de Bildu. Eu dixen aquí nun programa hai unhas semanas que eu non son dos que pensa que Bildu é ETA, non creo ademais que Bildu ten que ter un papel moito máis activo na política vasca, pero tamén na estatal do que ten neste momento, porque só así se poderá solucionar o conflito que hai no País Vasco, pero constato que sí que hai un problema desde o momento en que se fai fincapé constantemente en que a papeleta que se vai votar en Galicia é a papeleta do BNG. Eso é certo, pero tamén hai que decir aos cidadáns galegos que queran votar o BNG que a circunscripción electoral é o Estado, non é Galicia, e que polo tanto os votos dos cidadáns galegos que voten o BNG en primeiro lugar van a ir para darlle un escano a Bildu, e se chegan irán para darlle un escano ao BNG ou para compartilo máis ou menos tempo, tal e como se acaba de explicar agora. Os votos dos cidadáns de Galicia computan para unha candidatura que encabeza Bildu, e ese vai ser o primeiro escano que se halla. En Galiza encabeza o BNG. No, a candidatura é estatal, non é galega. A candidatura é estatal, sí, que a lista vai ser... A ver, vamos a ver, non vamos a facernos trampas. A lista en Galicia vai ser esa, evidentemente, pero a lista estatal, a lista que se vai ter en conta a hora de repartir os escanos é estatal, non é galega. Por lo tanto, os votos dos cidadáns de Galicia van valer para que Bildu saca un escano, sí ou non? Van a valer para que sí. Un posto galego no fin casi metido no medio. A nosa lista é estatal, igual que a nosa. A nosa encabeza unha persona do Partido Socialista, de ideoloxía socialista, do BNG encabeza unha persona de Bildu. Insisto, eu non teño ningún problema con Bildu, pero creo que hai que decirlle a razón aos galegos e decirlle a verdade. Segundo, e remato, eu creo que tamén saco a conclusión de que para que valeu ese escano de país, quero dicir, máis aló da coherencia, que sí que se repetiu en moitas ocasións, non? Pero cal foi o resultado práctico dun escano que non forma unha maioría no Parlamento? É dicir, que traslación práctica tivo a Galicia ese escano máis aló de falar, de denunciar determinados problemas, que é importante facelo, insisto, que eu o respeto, pero en que se traduciu na práctica para Galicia esa acción cando forma parte dun grupo parlamentario que non é mayoritario e que, por tanto, non ten capacidade de decisión como tal no Parlamento. E, por último, bueno, eu creo que eu son dos que creo que hai que facer outra Europa, que hai que construir outra Europa, que a mí esta Europa non me vale, non? Teño claro cal é a Europa que eu quero, e a Europa que eu quero é unha Europa federal, na que os Estados cada vez cedan máis soberanía a prol desa Unión Europea federal, un Parlamento de verdade que representa a cidadanía, e unha Unión Europea, en definitiva, que seña democrática, que a de hoxe é semidemocrática, digamos así, que representa máis representa máis aos intereses nacionais dos Estados que aos propios intereses dos cidadáns. Eu quero esa Europa. Eu creo que este país tivo unha oportunidade, se recordaba antes, cando se aprobou a Constitución Europea, cando se votou en referéndum en España a Constitución Europea, que logo finalmente quedou en nada, non? A postura do BNG, a postura do BNG aí foi contra. Entón, sin ser a mellor Constitución do mundo, creo que aí houve unha oportunidade de construir unha Unión Europea realmente máis representativa, máis democrática e máis federal do que actual. Entón, que proxecto defende o BNG para esa Europa futura desde este punto de vista? Quer dizer, unha Europa federal na que os Estados cedan poder hacia esa Europa, pero, por lo tanto, tamén entrando en contradicción con certas derivas soberanistas como a catalana, e creo que tamén coa do BNG
non internamente, que probablemente ese discurso no BNG estivera sempre, pero sí co cambio de discurso que o BNG públicamente ten feito nos últimos tempos, postulándose máis nesas posturas, ou a de Bildu, por exemplo, que comparte lista neste momento, dunha postura pois pro-soberanista, independentista, como lle queramos chamar. Entón, eso é compatible cunha Europa federal na que realmente o importante seña o poder europeo e non os dos estados? A ver, empezo coa primeira resposta. Nós non damos carnés de galeguidade a ninguén, eso está claro. O voto non ten carné. O único que se demostran son os feitos. E no Parlamento Europeo, o Partido Popular e o Partido Socialista votaron moitas veces do mesmo xeito. E logo, aínda que vayan eurodiputados en listas galegas, eurodiputados galegos en listas do PP ou en listas do Partido Socialista, resulta que cando chegan ao Parlamento votan diferente e votan o que lle diga en Madrid. Nós votamos, pero moitas veces, teño exemplos ademais. Entón, nós votamos igual en todos os sitios e o que decimos, candidatura galega sen ataduras a Madrid, candidatura galega de defensa dos intereses galegos en Europa, e ese digamos, o mérito, pero non é ir en contra ninguén, e non é, por suposto, ningún problema de DNI, porque xa insisto, os votos non teñen carné, pero a cuestión é que temos esa garantía de defensa dos intereses galegos en Europa, en Madrid, en Santiago. En segundo lugar, cando comentabas o tema da papeleta, a papeleta que vai aparecer aquí é a papeleta do Bloque Nacionalista Galego, e cantos máis votos teño o BNG, eu insisto, máis tempo de representación. Sí, Ana, pero perdona, pero eses votos lle van a computar a Bildu tamén. Non, lle computan a esa coalición que se chama Os Povos Deciden. A Bildu tamén, que é o número 1. Na que hai outros partidos pequenos tamén, e na que tanto Bildu, partido con representación e que está facendo un gran esforzo, a mí me encantaría que o PP por fin condenara o franquismo, é que me encantaría. Por suposto, e non o fai, e usan esta excusa para non falar, pero resulta que hai 400.000 vascos e vascas que están apoiando este proxecto, e é un proxecto de esquerdas e nacionalista, eso por un lado. E logo, por rematar, o tema da Constitución Europea e de Europa. Nós claro que queremos unha Europa dos povos, levamos soñando con eso moitos anos, e sobre todo, eu non creo que haxa derivas, como decías, derivas soberanistas. O que hai é unha reivindicación dos dereitos dos povos a decidir por si mesmos, e a que non vai o ministro Cañete a decidir, como acaba de ir, unhas cuotas da xarda que nos acaban de matar aquí, e que nos acaban de deixar cunhas posibilidades de pesca que se rematan en 3 meses. Pero e se fora a conselleira de pesca da Xunta de Galicia, o resultado do Partido Popular, a conselleira de pesca da Xunta de Galicia do Partido Popular, de Diaxo, Rosa Quintana, se fora ela a negociar en vez de Arias Cañete, o resultado sería diferente. Se tuvera capacidades... Sería diferente o resultado, porque é do Partido Popular, igual que Arias Cañete. Pero Galiza, se tivera representación propia... Bueno, vamos a seguir avanzando, María, rematas ti este turno, veña. María Bastida, hola. No, es que acabo de quedar así un poco noqueada. Esta le preguntaba aquí a Fran, porque con esa irrupción de Fran con el discurso europeo y el Partido Popular acabo de quedar un poco descolocada absolutamente. Pero bueno, trata de hacer condenas de cosas que se... Sí, bueno, pues, no, es que acabo de quedar eso en otra dimensión. A ver, efectivamente, yo bueno, por primera vez creo que voy a estar muy de acuerdo con Iván y con bastantes de sus planteamientos, pero también con la candidata, porque efectivamente yo también creo que la gran diferencia del BNG con respecto en relación con los partidos mayoritarios, pues como ella bien dijo, es un problema de coherencia, efectivamente. Es decir, aquí hay unos partidos, ¿no?, donde pues figuran una serie de personas de toda España en una circunscripción única, efectivamente, que se han conseguido cosas para Galicia, y después hay otros partidos o hay otros grupos que figuran en las candidaturas de grupos que defienden, entre otras cosas, la independencia de una parte del Estado que, como todos sabemos, es un interés muy gallego, ¿no? Entonces, bueno, creo que efectivamente hay un problema de coherencia. El mismo problema que detecto, ¿no?, en empeñarse en calificar a la Unión Europea, creo que lo más suave que se le ha llamado aquí, apunté, además es antidemocrática, ¿no? Y esta Unión Europea que no nos gusta y la Unión Europea antidemocrática, entonces que se os pierde en Europa, o sea, que es lo que, no sé, ¿no?, ante algo que es tan rotundamente opuesto a este grupo que todos sabemos que se caracteriza por el juego limpio, por el pluralismo, por respetar la pluralidad de ideologías y la pluralidad de pensamientos dentro de su propio seno, ¿no? Es una de sus grandes características, ¿no?, la superdemocracia, pues entonces ¿qué se les pierde en esa Europa tan antidemocrática, ¿no? Luego, nos oponemos a los partidos mayoritarios por base o por definición, cuando todos sabemos que efectivamente, como bien recordaba Iván, son las mayorías las que deciden en Europa, mayorías no por afinidad nacional, sino por afinidad política. Entonces, claro, en ese marco, a ver, negar que el Partido Popular y el Partido Socialista, creo que es la primera vez en mi vida que vamos a sacar algún día del contexto, pero bueno, negar que unos y otros han traído cosas, han conseguido cosas para Galicia, es que es tan absurdo
absurdo, ¿Qué cosas, entonces? tan absurdo. Dime- No, dime- ¿qué cosas? dime ¿Qué qué cosas? cosas. Es que todos los fondos FEDER que se han traído, todo lo Eso que se ha non depende invertido, do PP. las ha Esos sido son el por Partido riqueza Popular, media. ha sido... ¿Qué va? pero vamos a ver, Esa es que riqueza tampoco media podéis pola engañar, Unión Europea. tampoco podéis Esa ven engañar a la defecto, gente. ven de Ok. defecto, ven por propia... Fernanda, ¿puedo, No, sí, pero puedo que hablar? soy pola Porque yo me riqueza interrumpí y de media. verdad que me habría encantado. A ver, ¿eh? venga. Por la riqueza Vamos a ver, media. efectivamente, María. tampoco se puede engañar, el mecanismo de decisión en Europa, efectivamente, por la es una riqueza media. codecisión, por lo tanto es el Parlamento Europeo. En el Parlamento Europeo hay unas mayorías, y de los 54 diputados que tiene el Reino de España en este momento, pues yo no sé hasta qué punto medio escaño puede hacer inclinar esas mayorías, sobre todo cuando nos metemos en grupos mayoritarios, efectivamente un grupo mayoritario de la derecha y un grupo mayoritario de la izquierda. Esos han sido los que han inclinado la balanza. Entonces, una persona en el marco de 754, como que no, las decisiones las ha Pero tomado, que las ha tomado el Parlamento Europeo. María, o coherente, ¿Sí o no? o coherente El sería que vos presupuesto presentara lo aprueba o no lo xuntos. aprueba Eso sería el coherente, Parlamento porque o Europeo. 80% das votacións no Parlamento Europeo son conxuntas entre o Partido Popular Europeo e o Partido Pues ahí está, Socialista. entonces, efectivamente, O coherente sería que os han sido partidos da troika, unas mayorías os y partidos otras das mayorías neoliberais, A ver, no, se falamos todos a Eso vez, sería de verdad coherente. que asiento que fai apagar a tele. Lo que ten que facer ademais se nos Una pisamos, por persona favor. entre todas A ver, estas, ¿cuál es? Ana Miranda, que Luego, é a convidada también me esta gusta- noite. que Simplemente ten- la última pregunta, ¿cuál es la relación? Efectivamente, yo insisto en lo de Iván. O sea, la relación causa-efecto entre esa voz gallega, yo soy la voz gallega, ¿vale? ¿Y eso en qué se ha traducido directamente? Y finalmente, a mí me gustaría también tener algún ejemplo claro y rotundo de cuando los diputados del Partido Socialista, los eurodiputados del Partido Socialista Español o los diputados del Partido Popular han votado claramente en contra de los intereses de Galicia. También me gustaría, ¿no? De acordo, pois eu por respostarte a estas cuestións que me parece, por suposto, ben interesantes, non? O que fai un escano galego, primeiro é defender os intereses galegos. E se nos poñemos a examinar que fixo o Partido Popular ou o Partido Socialista, esas grandes maiorías que parece que na Eurocámara que deciden, e así deciden, así é certo, pero resulta que nós somos un grupo parlamentario que tamén condicionamos as decisións, que moitas decisións temos inclinado a balanza, como cando foi o caso da directiva Bolkestein, da directiva do tempo do traballo, e ademais esas maiorías resulta que por Galiza non fixeron nada e pode facer máis unha eurodiputada galega que eles en 10 anos. Poño un exemplo. O eurodiputado actual do Partido Popular fixo 217 iniciativas en 10 anos. A eurodiputada do BNG fixo 264 en ano e medio. Polo tanto, quero dicir, as estadísticas están aí, as intervencións no plenario. Logo, o tema dos fondos europeos. Os fondos europeos, Galiza recíbeos por riqueza media da Unión Europea. Primeiro se nos consideraba pobre, agora resulta que se nos considera ricos, como 17 millóns de franceses, como 7 millóns de alemáns, 9 de franceses, e a xente de Valonia se nos considera ricos porque a Xunta non fixo o que tiña que facer para pedir a consideración do período de examen que incluíra tamén a taxa de desemprego, e non é que a Xunta fixera esas funcións ali, ao contrario, non fixo nada neste tempo, senón que no momento que tiñamos esa codecisión no Parlamento Europeo, na Comisión de Desenvolvimento Regional, eu tive a sorte de ser membro desa comisión e me pediron reunión dende Extremadura a Madrid, a Escocia, e a Xunta non moveu un dedo para solicitar unha reunión para presentar emendas en favor de Galicia. Remítome os feitos. Esas maiorías que teñen feito para o noso país, pois non teñen feito moito, nen no reparto das cuotas, nen nos temas de decisión social. Agora empeza o período novo de reparto dos fondos europeos, dos fondos de cohesión, e resulta que temos 2.000 e pico millóns de euros para repartir e temos que decidir que se vai facer. Primeira decisión, combatir a pobreza, e combatir a pobreza neste país. Esa ten que ser a primeira decisión. E que fan? Portos deportivos, como fixeron até agora, mentras a Ría do Burgo segue sen sanear. Logo, cousas que fixemos nese Parlamento que, por suposto, temos que estar, porque se nós non estamos, os intereses galegos non van a estar. E ademais queda constatado dende o ano 1999. Se o BNG non está, os intereses galegos non van a estar. Por suposto que é antidemocrática, ademais, a Unión Europea. E digo deste xeito, a única institución que é moito máis democrática que é o Parlamento Europeo, ningunéase moitas veces nese Consello de Ministros e por eses estados que, por certo, hoxe en día son de maioría conservadora, dos 28 estados membros de maioría conservadora 22, ningunéase o papel do Parlamento Europeo.
A Comisión está vendida absolutamente aos lobbies económicos e ás transnacionais, xa sexa en política agraria común, xa sexa en todo tipo de materia medioambiental. O que ten conseguido o BNG é, primeiro, poñer os problemas de país ali, segundo, conseguir que unha misión de investigación viñera aquí para falar dun tema que non se falaba e que estaba oculto, que era o tema do saneamento. Terceiro, en terceiro lugar, recoñecer a pesca, un momentiño, a pesca artesanal e o marisqueo que non estaban recoñecidos. Vos creedes que a legislación europea non recoñecía a pesca a pé e a flote e esa diferenciación? Pedir que os fondos europeos vayan directamente aos verdadeiros que padecen a crise e ademais temos enmendas sobre eso e logo, pois mira, fomos quen de parar algo como Corcoesto, que fomos quen tamén dende o Parlamento Europeo axudar a parar proxectos de mega minería contaminante e estar na defensa da natureza. En fin, Ana Miranda, teremos ocasión seguro antes do 25 de maio vindeiro de continuar falando contigo con ese proxecto do que forma parte do Bloque Nacionalista Galego. Muitísima sorte, pendentes estaremos de todo o que aconteza e de como son os resultados nesas eleccións europeas importantísimos, porque estes días procuramos decir con frecuencia que creo que o 80% da actividade que se desenvolve no Congreso dos Deputados son transposicións de legislación europea, quer decir, que non estamos falando dunha cousa menor. O 80% da actividade parlamentaria do Congreso Español ven condicionado directamente dende Europa, así que algo se está cocendo efectivamente en Europa. Graciñas e moitísima sorte, Ana. Imos facer unha pequeniña, de verdad, super pequena pausa publicitaria, porque hoxe temos a mochila cargada de cousas deste país que teñen que ver, por exemplo, con Paula Prado, que teñen que ver, por exemplo, con outro candidato ás eleccións europeas, un exministro, José Blanco, e con algunha cousa que ten que ver tamén con Xosé Manuel Beiras. Enseguida volvemos. Quero decirlle, señoría... Perdón un momento, señor Beiras. Señor Beiras. Señor Beiras, faga o favor.